porque a parella, o seu compañeiro ou compañeira, pois aliviase só. Algunas veces, que hai xente que mesmo se sente celosa. Que digo, pero vamos a ver, é tan pouca consideración que tes ti mesmo mesmo. Vanse mesmo cunha man ou que un aparato que fai sabes de que falo, Unha vez gañei nunha das películas, nunha destes xogos que dicen eu non teño, vamos a ver que lo petaba, que a sometía a un tratamento científico moi serio, que consistía na estimulación de cierta zona con la mano así. E este médico pois tiña a consulta chea de mulleres que iban aí, entraban aí dicindo ai, doutor, non sei que me pasa, se me ve, ai, estou super contenta, doutor, nos vemos na próxima, semana que ven. Era así, entón o doutor tiña un montón de clientas contentas e un montón de clientes contentos, porque dicían, a miña muller antes estaba toda triste, toda compungida, non quería fazer, agora chega despois do médico, vai as castañuelas. Entón, resulta que este médico, como xa non daba pa máis e comezaba a ter a muñeca xa mal, contratou a outro xove médico para que traballara con ele. Pero bueno, que estaba a falar, me voy, vos dicindo, vuelve. Pues no, bueno, entón, o día da miña monarquía. Antes de máis, olvidarei o día da miña primeira regla, porque foi o 11 de setembro de 2001. Murmullos entre los millennials. No, hombre, no, pero ahora se tampouco como dixo, pero que sale que a muller, hombre. No, o tema foi que eu ese día non fui a clase, porque non me atopaba ben, estaba mal da panza. Eu pensaba que non se era mal, que, claro, non estaba acostumada. Entón, estaba tumbada na cama dos meus pais, facendo tapping entre Punky Brewster e Príncipe de Belén. Mira, eu non me quería. Cando de pronto, observo, atónita, que non se sabe que ni como está saindo o fume dunha das torres gemelas, crese que puido ser un avión que impactou. Comezo, eu pensaba que aquilo debía ser alguna broma, así que comezo a cambiar de canal. Extraviadas, voyeristas, seductoras, compulsivas, finas vivas arrojadas al rival de Freud y de Lacan. Sabes, o seguinte despois da cabeciña é as patillas do canción. E como ti non sabes, eu vou guiar a tua man para que o faga. Vale, mira, as pelotinas un pouco máis grandes que as orejas. E agora da miña man é retorcias sen estrujalas. Retorcias sen estrujalas. Así, se me diera con ego, cada vez que me digo esa frase. Recuerda así espumadas, muy bien. E agora, imos facer as patiñas de noso canción. E xa as facer pisrillo, porque xa é un neno grande. Ben, mira, eu deixo así todo preparado xa a ti. Retornas as espumadas, ven, digamos, sí.
os ollos atónitos dos espectadores e coa axuda do vosso amor. Este globo contén que Camila intenta atravesar este globo sen romper. Entón, estamos dando de conta que estou facendo o monólogo nunha orde supervisada, porque non é que estou aí antes, estou aí despois, o do canción do profesoralismo, pero moi personales, verdad? Estoy así como borracha. Bueno, imos seguir. Como vendes, eu creo na sensibilidade, eu creo na amabilidade, eu creo en relacionarse os uns cos outros, dende o amor. E o que vou dicir ides pensar que é unha peculiaridade, vale? Pero non es nese momento que sentes aquí un calor como polo peito, como se foses un dos jóvenes castores. E iso para min tamén é amor. Que pasa? Que se ti tiveches un día de merda no traballo, rallaronte o coche, e ainda por riba dixeronche que a semana que ven entras un ERTE, pois nese caso, cando ves que a señora se lle cae o guante, ti colles, daslle unha patada ao guante, daslle unha patada á señora, e mandas todo a tomar por culo. Porque claro, porque non tes como o contador de amor, o tes tan baixo que non podes. O odio está aí. Entón, claro, eu considero que hai que todos estes elementos externos que che veñen, pois fan moi complicado que ti te dirixas ao mundo con amor. E eu non me libro, vale? Eu non son así pura, inmaculada, eu tamén teño odio. Tamén teño seres aos que detesto, vale? Hai unha clase, era para atender, porque para non atender tiña a cafetería do instituto que estaba fantástica, majísima, que tiña uns cafés deliciosos. Entón, ás veces, cando ia a clase, estaba ese gracioso de turno na parte de atrás, sentado. Entón entraba a profesora e decía algo así como: bueno, hoy vamos a ver las provincias de España. Hoy hablaremos de Extremadura. Y ella decía: extremadamente dura la tengo yo. Era unha cousa así que me dice: e teño que hacer, respira, yoga. Despois existe outro, que é o primo e saborío do gracioso de turno, porque nin sequera ten gracia, que é o pesado de turno. O pesado de turno é esa persoa que te pilla por banda nun sitio cun tema e te destroza. Comeza aí: raca, que eu son de talante educado. A min educaronme nese rollo da feminidade, que estás como que non queres molestar, que ti non queres ser moi agresiva. Entón eu normalmente, antes xa aprendí, non? Pero antes era como, primeiro daba como sentir: sí, pues no sé. Chegaba un momento en que contestaba con onomatopeyas e monosílabos: no. E o tío aí, raca.